Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información hoxe mércores, día 19, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Imos a falarlles hoxe de cine ao aire libre, pero tamén falaremos da peregrinación a Callón, da excursión ao Grove, das festas de Queixas, pero tamén xa coñecemos as datas das festas de Meirama, e falaremos da Vía Verde que xa chega ata Santiago. Por outra parte, en novembro está previsto que remate a planta de residuos textis de Cerceda, que haberá en Sogama, e falaremos da ITV de Turismos e Agrícola que vai estar en Cerceda o mes que ven, das axudas á escolarización e das axudas á natalidade. Nos deportes, como dixemos onte, xa coñecemos os rivais na primeira xornada dos equipos tanto de Primeira Galicia como de Terceira Galicia de fútbol, e rematamos co tempo, porque para mañán seguiremos con tempo, a alternancia de nubes e claros e baixada de temperaturas. En canto ao cine de verán que vimos anunciando estes días, pois mañán xoves, día 20 de agosto, terá lugar a primeira das proxeccións ao aire libre, cine de verán, no campo da Feira de Cerceda. Será mañán ás 10 da noite cando en este caso, se bote a película Kung Fu Panda 4. Esta película de animación do grupo Pixar, a cuarta entrega de Kung Fu Panda, divertida para todos os públicos, mañán xoves, 20 de agosto, a 10 da noite, no campo da Feira de Cerceda, cine ao aire libre, sempre que o tempo o permita. En principio, mañán non se prevé que haxa ningún tipo de inclemencia meteorolóxica que impida disfrutar de Kung Fu Panda 4, mañán xoves 20 de agosto, ás 10 da noite, no campo da Feira de Cerceda, de xeito gratuito. E a fin de semana, o sábado, 22 de agosto, pois tamén haberá outra película ao aire libre no Xalo, na esplanada do Xalo, que a película tamén de humor, máis cuñados, a partir das 10 da noite na esplanada do Xalo para todos os públicos o sábado 22 de agosto. E a semana que ven, o venres 28 de agosto, outra película no campo da Feira da Silva. Ás 10 da noite, outra película, outra comedia, Quién es quién? Lembren, esa sería xa a semana que ven, venres 28 de agosto, ás 10 da noite no campo da Feira da Silva. E outro tema, a peregrinación a Callón, que abría o plazo este pasado luns para anotarse, xa son bastantes as persoas inscritas para a peregrinación a Callón, que será o vindeiro 6 de setembro, donde o Concello organiza ese domingo unha peregrinación a Callón, como nos últimos anos, acompañados por Protección Civil. A saída é ás 7 da mañán, dende o campo da Feira de Cerceda. Decirlle que a inscripción, que é gratuita, incluye avituallamento e chaleco de sinalización. Poden anotarse ata o día 31 deste mes de agosto e ten que facelo no viveiro de empresas de Cerceda, no Acevedo. Poden achegarse ali presencialmente ou por teléfono durante todo o día, marcando o 881 98 15 53, 881 98 15 53, e poden anotarse para a peregrinación ruta a Callón. Recordamos tamén a todos os inscritos á excursión ao Grove, que xa está pechada, para aqueles que aínda non o sepan, xa está pechada. Son 3 os autocares que irán de Cerceda ao Grove o 26 do vindeiro mes de setembro para visitar ao Pazo Quinteiro da Cruz, con unha cata de viños incluída. Logo terán un xantar a base de marisco en barco e, ademais, haberá despois unha parada en Sanxenxo. As plazas eran limitadas, enchéronse ata 3 autocares. Decirlle que sairán ás 9:15 da mañán dese 26 de setembro para disfrutar de esta excursión ao Grove con xantar incluído. Quedanos pendentes dúas festas patronais aquí en Cerceda, as festas grandes de Queixas e as festas das Dores en Meirama. As de Queixas son as que se celebran primeiro, os días 4, 5 e 6 de setembro. A Comisión de Festas de Queixas xa publicou o cartel
4, 5 e 6 de setembro. Se celebran as festas en Queixas. O venres día 4, ás 9:30, se celebra a tradicional cea veciñal no campo da festa Baixo Carpa. O menú será a base de tortilla, empanada, embutidos, queixas, paella de marisco, viño, cervexa, refrescos e de postre tarta larpeira. Os tiques están á venta no Bar Pallas, no Bar Morriña, no bar do albergue da estación ou na cervexería O Parque. Os precios son de 27 euros para os adultos e nenos e nenas ata 12 anos 15 euros. A continuación, sobre as 11 da noite do venres, haberá verbena coa Orquesta Galaxia e Disco Móvil Impacto. O sábado, día 5, haberá dianas e alboradas primeira hora da mañán, logo a 1 misa solemne e ás 2 sesión vermú co dúo Reflejos. Na verbena do sábado, a partir das 11, estarán o dúo Reflejos e Tania Beiras. O domingo 6 haberá misa solemne a 1 e logo unha sesión vermú e máis tarde tardeo coa Orquesta Ibiza. Si se pechan as festas de Queixas e a fin de semana seguinte serán as festas das Dores en Meirama. Festas das Dores en Meirama serán os días 11, 12 e 13 de setembro. 11, 12 e 13 de setembro e as Dores pequenas serán o día 19. Estamos pendentes xa de coñecer tamén o cartel dos festexos. Máis temas. A vía verde que ata agora unía Cerceda con Oroso xa se une con Santiago. A vía verde xa está feita ata Santiago. Os tramos Oroso-Santiago xa está rematada en 3 kilómetros. Queda agora un último tramo que transcurre a esta estación de Sionlla en Santiago. A Diputación incluso estudia poñer en servicio un servicio de bicicletas en todos os concellos e tamén unha fonte de agua nas zonas por onde pasa a vía verde en cada un dos concellos. Unha vía verde, Compostela, Tambre, Güelle, que así se chama, con un trazado de alrededor de 26 kilómetros entre as antiguas estacións de Oroso e Cerceda. Actualmente o trazado xa é prácticamente de 30 kilómetros ao chegar ata Santiago, e a vía verde máis longa de Galicia, que ao final, cando se rematen as obras, será de 36 kilómetros. En este caso, decille que están implicados os concellos de Santiago, Oroso, Tordolla, Ordes e Cerceda, e que reflexa un incremento ano a ano de persoas que recorren esta vía verde tanto camiñando como correndo como en bicicletas. O ano pasado, 2025, chegáronse a superar as 40.000 persoas que circularon pola vía verde. Cambiamos de tema, falámosles agora de a planta de residuos textís de Sogama, en Cerceda. En novembro está previsto que remate a planta de clasificación de residuos textís en Sogama e que se ubica no propio complexo medioambiental de Cerceda. A Xunta inviste 25 millóns de euros na que será a primeira planta pública de clasificación de residuos textís de Galicia, cuxo obxectivo será darlle valor ás máis de 90% dos materiais que reciba para a súa reutilización, reciclaxe e valoración enerxética. Terá capacidade para procesar 3.000 toneladas anuais con posibilidade de ampliarse ata as 24.000. O Concello de Cerceda bonificou parte dos impostos pola construción da planta a cambio da inserción laboral de persoas en risco de exclusión social e diversidade funcional que sexan do noso Concello de Cerceda. Desto escoitamos o que nos comentaba o alcalde Juan Manuel Rodríguez. Sei que moita xente que pregunta, que ten esa dúbida de como vai o desenvolvemento da planta téxtil nas instalacións do Sogama. En principio vai estar en funcionamento en torno ao mes de novembro, se cumpren os prazos que se nos veñen dando. Moita xente, efectivamente, pregúntase cales son as condicións para traballar aí. No seu día aprobamos en sesión plenaria unha bonificación para esa instalación e fixémolo principalmente para lograr, xa non digo esa exclusividade, pero sí esa bilateralidade á hora de xerar emprego a nivel local nesa planta. Por lo tanto, os nosos servicios sociais xa estiveron reunidos coa empresa promotora, neste caso coa concesionaria, para darlle ese enfoque, que poida haber un aproveitamento integral a nivel municipal, que foi, desde logo, a pretensión coa que nós accedemos a esa bonificación. Lóxicamente, neste cerco e contracerco que adoita haber coas actividades empresariais, moitas veces o Concello dá para recibir, iso é evidente.
A partir de aí, sí, deixar claro unha cuestión, que é un convenio de intervención social. Por lo tanto, as condicións, sí que me gustaría ser claro nese sentido, e así non lo trasladaron, non son as mesmas que na planta de Sogama. Son unhas condicións salariais pois bastante positivas con respecto ao que adoita haber, pero non son as mesmas. Quen vai acceder van ser persoas que poidan acreditar a través dos servizos sociais deste Concello un informe de exclusión social que busque esa inserción laboral con un mínimo de 6 meses e un máximo de 3 anos. Sen dúbida, pois, en base a iso, vanse manexar perfis, vais a facer, ademais, dun modo absolutamente obxectivo, porque iso é algo que pasa por un informe técnico que ten unhas condicións neutrais e estipuladas, e a partir de aí a nosa idea, lóxicamente, é que poida ter un aproveitamento a nivel local. No seu día, o que se nos trasladaba de Sogama, oye, é un proxecto moi interesante, un proxecto que favorece a reinserción de persoas con diversidade funcional, de persoas en risco de exclusión social, a nós parecenos moi ben, pero, desde logo, a territorialidade, o poder mirar pola xente da Cerceda, é a nosa prioridade, e iso é o que puxemos en riba da mesa, e iso é o que xustifica esa bonificación. Ao igual que noutras ocasións, por exemplo, o feito de que se reclamara un ICI polo cal obtimemos máis de 270.000 euros que non foran declarados por Sogama, noutro ano, se ben non lle demos publicidade, é algo que tamén facemos sempre pensando no interés público. Por un lado, os ingresos, está claro, pero por outro, tamén poder obter melloras nas posibilidades de emprego de veciñas e veciños do Cerceda, e ademais neste caso concreto, cunhas condicións moi particulares que desde logo merecen toda a nosa motivación e todo o noso empeño. Máis temas, falamos agora da ITV de Turismos e a ITV en este caso de maquinaria agrícola, porque se vai a poder pasar aquí no noso Concello no mes que ven. A de vehículos lixeiros, a de Turismos, van a estar na entrada do Parque Acuático, na parte superior no Acevedo, dende o luns 14 de setembro ata o venres 18 de setembro. Toda esa semana se poderá pasar a ITV de Turismos aquí en Cerceda. Poden pedir cita previa xa se o desexan no teléfono 981 92 80 80 ou na súa web www.cicitv.com. Para vehículos agrícolas, material ou vehículos agrícolas, pois volverán a estar no mesmo lugar, no aparcamento superior do Parque Acuático, e neste caso serán nestas datas: do martes 29 de setembro ata o xoves 1 de outubro, do luns 5 de outubro ata o xoves 8 de outubro e o martes 13 de outubro tamén estará. Si queren pedir cita, lembren, para este caso aínda non poderían porque ten que ser só con un mes de antelación. Máis temas, en este caso as axudas á escolarización, que xa se publicou a listaxe provisional, xa rematou o plazo de alegación, e agora está pendente de sair a listaxe definitiva. Pero, en principio, para estas axudas de libros de texto, material escolar ou vestuario básico, foron concedidas 91 axudas. 91 axudas foron concedidas que cumpliron todos os requisitos exixidos. Alrededor de unhas 30 non cumpliron os requisitos ou chegaron fora de plazo. As axudas á natalidade están convocadas e poden solicitalas ata o día 30 de novembro. Se poden presentar as solicitudes ata o 30 de novembro, unha convocatoria que consiste en unhas axudas por fillo nacido ou por acollemento ou por adopción dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. A axuda é de un pago único de 300 euros. Se queren solicitala, poden facelo a través da sede electrónica na páxina web municipal www.cerceda.org ou poden solicitala en persoa no rexistro na planta baixa do Concello de 9 a 2 de luns a venres. En canto aos deportes, o calendario deportivo dos nosos equipos no que se refire a fútbol en categoría de senior xa están publicados. Na primeira categoría Galicia, onde temos o equipo que está máis arriba nas clasificacións, nas categorías, mellor dito,
Comenzará a Liga xa o domingo 6 de setembro, onde se enfrontará o Tordolla. Queixas-Tordolla será o partido derbi dos concellos limítrofes, será o primeiro deles o domingo 6 de setembro, con el inaugurará o Queixas a súa segunda temporada neste grupo 2 de Santiago e da Costa da Morte da primeira categoría Galicia, onde no pasado fixo unha moi boa campaña, rematando na mitade da clasificación. Na segunda xornada xa xogarían fora da casa en Verdillo contra o San Lorenzo. Na terceira categoría Galicia, onte coñecíamos cando van a comenzar e cales serán os enfrontamentos. Comenzarán o domingo 13 de setembro e o San Martiño recibe na casa o Aranga, o Rodís recibe na casa o Abellá, mentras que o Atlético Cercedense desplázase a Bizoño para xogar contra o Bizoño B. O primeiro derbi nesta categoría será o 18 de outubro, que enfrontará o San Martiño e o Rodís. En canto tempo, para mañán, durante toda a xornada, mañán xoves, unha fronte pouco activa vai a entrar pola mitade norte de Galicia na madrugada, deixando ceos grises e precipitacións febles que se estenderán ao resto da comunidade co avance do día, sendo menos probables no sur de Galicia. Pola tarde vanse abrir grandes claros, especialmente no tercio norte. As temperaturas sufrirán un descenso moderado nas mínimas e o descenso pode ser notable nas máximas, quedando as temperaturas en valores que poden ser baixos para esta época do ano. Os ventos sopran de norte, frouxos en xeral e moderados no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez, na televisión está Manuel Leirís, en a redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.